Que che pasou? Estás ben? Mangácheste? Precisas axuda? Esparvo, que? Por que choras? Chorar é de nenas. Non che dá vergoña? Non ves que os homes non choran? Fíxeme dano por eso choro, non ten nada que ver con ser un home. Bo. Viches cando apareceu morta unha muller a mans da súa esparella? Como iso de que aparece morta? Pois iso por no xornal. Non aparecemos mortas. Estános asesinando. E non son asasinatos, é violencia machista. Onde vas así vestida? Pareces un home. O importante é que teña aspecto de persoa. Marcho. Como vas así vestida? Parece que vas buscando algo. Claro, vou buscando el zumo de petas, libremente, sin dar explicación.